Hoy xo Atlántico quixo celebrar en Lugo a Asemblea dos seus 25 anos de vida e fixo no Museo Interactivo da Historia da Cidade. A alcaldesa de Lugo actuou de anfitrioa na reunión que presidiu o alcalde de Viana do Castelo. Nela participaron o presidente do Eixo e alcalde de Braga, canda representantes das 38 cidades e entidades que integran a Unión do Noroeste Peninsular. A proxección dun vídeo realizado pola TIC deu paso ás intervencións. Na orde do día, balance de xestión, informe económico, programa e orzamento para este ano. Entre as prioridades, a mellora da conexión ferroviaria Lugo-Ourense, o Porto Seco e a conexión coa meseta para enlazar coa rede transeuropea de transporte ferroviario Monforte-Palencia. Do lado español tamén, con aquilo que é a necesidade de promoção de um desenvolvimento integrado de todo o território e apostar nomeadamente nos territórios do interior, esta estratégia que há pouco era apresentada pela alcaldesa de Lugo para toda esta zona aqui envolvente, do ponto de vista de infraestruturas ferroviárias, rodoviárias e também do Porto Seco de Monforte de Lemos. Agradecer, pois, ao Eixo Atlántico que, ademais, esta Asamblea versara, sobre todo, sobre ese motor económico e dinamizador que ten que ser o eixo interior, o eixo que vai a desenvolverse entre Lugo e tras os montes, e queremos que sexa similar, paralelo e igual ao eixo atlántico para que sexamos unha euro rexión dunha sola e dunha súa velocidade, para evitar esas dúas velocidades e para evitar que podamos quedar aillados Lugo, cidade, pois tanto social como económicamente, se non dispoñemos no 2019 do AVE, da chegada do AVE a Lugo. As cifras tamén foron o grosso do balance feito durante a clausura da Asemblea, a cuxa mesa incorporouse o secretario de Estado de Infraestructuras. El Ministerio de Fomento ha dedicado a lo largo del periodo 2012-2016 8.400 millones de euros a la inversión, de los que un 50% han ido destinados a la conexión ferroviaria y 800 millones a las obras del eje atlántico. As demandas para impulsar a provincia dende a Euroresión sumouse o presidente da Deputación. A nivel de infraestructuras está quedando un pouco deserta. Eu creo que no 2011 Lugo estaba no mapa do AVE, estaba cun proxecto de intermodal e a día de hoxe, como ben vistes, pois, proxecto de intermodal non hai e o AVE pois, está onde está. Eu, desgraciadamente, son pesimista e creo que vai tardar en chegar ao AVE a Lugo. Como a contrapunto, a xornada tamén tivo a súa parte conmemorativa, a inauguración dunha exposición que fai un percorrido pola historia do Eixo e os grandes fitos de cooperación transfronteiriza neste cuarto de século.